Un profesor rianxeiro está revolucionando a forma de ensinar gramática aos máis pequenos. O chamado método sintaxe transforma conceptos abstractos en xogos manipulativos e visuais. A iniciativa, xa implantada en varios colexios galegos, acaba de presentar a súa guía pedagóxica. A gramática pode ser tan divertida como un xogo, así o demostra o método sintaxe, diseñado polo rianxeiro Emilio Neira, profesor de Educación Especial e de francés, que decidiu buscar unha nova forma de ensinar esta parte da lingua. Unha guía escrita con contido multimedia. Era a guía pedagóxica das clases gramaticais e xa empezamos a traballar no segundo volumen, que sería a conxugación, e dentro dun par de niños chegará ao terceiro volumen das funcións gramaticais. Bueno, esta guía está pensada para guiar o profesorado nas aulas paso a paso e está en galego e traduciremos tamén a castelán e en francés nun futuro próximo. O sistema emprega pezas físicas con formas que representan as clases gramaticais. Hai frechas para os determinantes, discos para cambiar o xénero e zonas nas que escribir o plural. Todo pensado para que o alumnado aprenda manipulando, movéndose e descubrindo por si mesmo. O método redúcese ao esencial, fuxe da terminoloxía complexa e céntrase no visual, no movimento e na oralidade. Os mestres actúan como guías, mentres os cativos son os verdadeiros protagonistas. Collo e deixámolos que falen. Ate a concreción de coñecementos abstractos, acompañando, sen dar, sen facer ensino tradicional, senón guiando e deixando que se o alumnado que construa, que se crea protagonista do ensino, e que pense que está construindo. Nós sabemos onde queremos ir, e o alumno ten que pensar que é o que construe. O terceiro sería a construcción de estrategias, onde o alumno aprende a identificar a palabra, se esa palabra é un determinante ou non, como o fago, como o sabe. O cuarto sería o adestramento terminolóxico. Os nenos non falan como a nós, como os mestres, non vos din se é, non xogan no recreo se é a pasarche a preposición ou o pronome, non. Iso é o que construir. Entón, construímos o adestramento terminolóxico e despois o último sería a consolidación do coñecemento dentro de textos reais de lingua. Xa pasamos a textos reais de lingua e xogamos ca lingua dentro dos textos. O equipo Sintaxe, formado por 5 docentes, leva máis dunha década traballando neste proxecto. Xa está implantado en varios centros de Rianxo e Meaño, e mesmo hai escolas de Aragón interesadas en incorporalo. Este ano presentaron tamén a guía pedagóxica do método, un manual multimedia con vídeos, planificacións e materiais para o profesorado. Un proxecto nado en Rianxo que demostra que aprender tamén pode ser xogar. O método sintaxe dalle unha nova vida á gramática e unha nova voz ao ensino galego.